Os historiadores, os investigadores e o movemento memorialista levan anos tentando completar a listaxe das vítimas da represión en Galicia. Desde hai unhas semanas contamos cunha nova ferramenta, a base de datos mulleres, homes e homiños creada polo investigador Luís Sánchez Rodríguez e impulsada pola Comisión para a Recuperación da Memoria Histórica da Coruña. Que tal, Luís? Moi boas. Hola, boas tardes, Nuria. Pois ben, aquí estamos recollendo ainda algúns datos que me están mandando por correo electrónico sobre algún erro, algunha corrección, algunha ampliación sobre a base, que haberá moitas, pero bueno, eu estou tentando contestar o día. Supoño que non te moverás de diante do ordenador, non? Desde hai anos. Sí, xa levo moitos anos, de feito, eu penso que xa estou quedando algo pitoño de dedicarlle tanto tempo. Sí, creo que levabas traballando 11 anos neste proxecto, non? Que reúne unhas 18.280 fichas. Bueno, seguramente que a día de hoxe xa son máis. Sí, xa tiven que engadir algunha e teño aí un arquivo que me acaban de achegar que tamén teño que revisar, supoño que incorporarei algunhas máis de aí tamén. Pero xa digo, é un traballo que lle queda moito que engadir porque, bueno, as vítimas foron moitas. Sempre dis que é un traballo moi vivo, non? Que se fai cada día coas achegas das persoas que deciden acudir a ti. Eu que me pregunto, Luís, e supoño que xa te preguntaría máis veces, que leva un licenciado en Dereito, empregado público da Administración xa xubilado a meterse nun traballo destas características? Como nace este proxecto? Bueno, o proxecto naceu, de feito, ainda estaba en activo, porque empecéi con el en abril do ano 14, de 2014, sigo con el, o sea, que xa vou para os 12 anos, que os fará o 14 de abril, o Día da República, por certo, que foi cando eu comecei, por unha razón sincera, é que a mí sempre me gustou moito a historia. E deste tema eu oía falar a meu pai, pero nunca lle prestara demasiada atención. E un día, pois cheguei a pensar que era unha cousa que había que mirar, e puseme con foucellas, e de foucellas, pois claro, fun acadando e recadando nomes e máis nomes, ata chegar aos 18.000. Por que foucellas? Bueno, porque eu lembro que pola miña terra, meu pai viña da zona de Sobrado dos Monxos, e entón por aí Foucellas era moi coñecido, claro, porque era a súa zona de actuación. E sempre me falaba del, el era xente forestal, e no monte ali en Baio houbo tamén a partida de Penacamino, estuvo ali que atentaran en Vimianzo contra o cuartel e tal, estuveran, parece ser que en varias casas de Baio acubilladas, e el sempre me falaba dese tema, non se falaba por ningún lado, pero meu pai sempre me andaba con eso dos Foucellas para aquí e para lá. E por eso, claro, Foucellas era o máis coñecido, e logo todos eran Foucellas, que foi o que a historia nos ensinou, que a todos os convertiron en Foucellas. E empezaches a tirar do fío e aí saíron as 18.280 fichas. Tes contado en algunha ocasión que tiveches que cruzar datos de distintas fontes, en primeiro lugar do proxecto Nomes e Voces, non? Pero tamén arquivos, procesos, libros. Cales foron as principais dificultades que tiveches a hora de realizar este proxecto, Luís? Bueno, as principais dificultades que xorden nun proxecto desta envergadura é o tempo, sabe? Hai que dedicarlle moito tempo, porque as fontes dispersas, porque ese era o problema que eu vía, que había información, pero toda dispersa por un montón de fontes. O meu traballo máis que nada foi unha recompilación e xuntar todos os datos espallados nunhas fichas únicas. Nomes e Voces, por exemplo, ten 9.000 e pico nomes registrados, pero sí que eu notaba que faltaban datos. Entón, fun recollendo de outras fontes e aí fun metendo, pero claro, eso é cuestión de horas porque ves centos de páxinas de internet sobre presidios, sobre campos de concentración, sobre persoas, barcos de guerra, barcos de fusidos, barcos para o exilio, tal, e iso empezas a buscar datos e datos. Claro, eso... Pero bueno, a mí como me gusta o tema, pois aí andiven con el. Sí, hai moitas listaxes de vítimas, hai menos de represores, aínda que sí aparecen xa moitos nomes grazas ao inmenso traballo dos nosos historiadores e investigadores. Neste caso, ti tamén decidiches meter o nome dos vitimarios, non? Dentro desta base de datos.
Sí, non hai moitos, porque eu buscando así, tú lle das, ten unha pestana a páxina que pon represores, me parece que se registran como 617, non? Son poucos comparados cos que en realidade houbo, e son poucos comparado coas vítimas, claro, pero sí que hai pouca información sobre ese tema. O último que mirei, pues, en algún lugar, foi o libro de Lamela, de Luis Lamela, un traballo impresionante. Sí, que fala, pero que tampouco é que teña demasiados, porque é certo, ele aí ve, bueno, xa máis ben cargos e toda esta xente que acadou institucionalmente pues, cargos de relevo dentro do franquismo, pero hai moitos outros. Que pasa? Que moitos destos tamén é certo, os digo, eran persoas que eran funcionarios da Garda Civil ou da Policía Nacional que, bueno, acataban ordes, pero en todo caso, ainda acatando ordes, hai que poñerles nese lado, claro. Claro, detrás destes 18.000 nomes hai outras tantas historias, claro, detrás, non? Que nos dan unha idea do que foi o alcance da represión franquista en Galicia, Luís. Sí, eu esta mañá ainda leía un blog ou en algún sitio que a xente decía, que claro, ustedes se olvidan de Paracuellos e se olvidan de... Claro, pero non é que eu entendo que na zona republicana pasaron moitas cousas durante os 3 anos da guerra, pero o que distingue Galicia do resto é que Galicia a guerra rematou nunha semana. Entón, non houbo represión por parte dos republicanos aquí, non houbo tempo para ela, secada, non sei, pero non a houbo, porque a guerra, os sublevados tomaron toda a rexión en toda Galicia en cuestión dunha semana. Non houbo, o que si houbo, o que eu digo, o que eu conto é unha represión moi dura, que eu non supoño que, xa digo, en Cataluña, no País Vasco, bueno, o País Vasco tamén durou pouco a República, pero en Andalucía Oriental, Valencia, tal, Madrid, bueno, pues sí, seguro que aí houve moita represión dos republicanos sobre a xente das dereitas, pero non é o caso de Galicia, por eso eu o estudo como un caso diferente dentro de España. Porque ademais dentro da represión, ademais dos asasinados, encarcerados e exiliados, houbo tamén outras formas, non, de represión, como a violencia sexual vivida polas mulleres ou o espolio económico tamén, non? Sí, os embargos de bens, as subastas, as posas, a depuración, as rapas das señoras, o maltrato físico e sobre todo sexual en moitos casos, claro, esas cousas, en moitos casos o das mulleres era outra cousa que me doía, porque tampouco estaba moi desenvolto, e sí que é certo que, home, os que morreron, mágoa deles, non? Que é unha tristeza enorme, é unha debacle, pero as mulleres que quedaron pasaron moi mal. Hai que ter en conta que na maioría dos casos dependían económicamente do traballo dos seus homes, non como hoxe, que, bueno, a Deus grazas estamos máis paritarios, e a muller e o home pois compiten por os postos de traballo, pero daquela realmente quen traía o sustento era o home. Embargaronlles todo, co cual quedaron na miseria, claro. Moitas delas incluso chegaron a vivir de esmola, claro. Vivimos tempos difíciles onde o bulo, o negacionismo, a equidistancia, o brancamento da ultradereita se está impoñendo, non, sobre a racionalidade. Por iso son tan importantes traballos como este, Luís, non, que poñen branco sobre negro, non, e falan dunha realidade que nos machacou durante décadas. Sí, claro, isto foi un tema que foi, claro, tabú. Durante 40 anos non se falou porque había medo, e nos 40 seguintes tampouco se falou porque seguía habendo medo. Eu lembro que eu nos meus xa teño os meus anos, nos meus tempos de estudante, de logo desto non se falaba, nin se comentaba, nin se tertuliaba sobre ese tema, nin nada de nada. E hoxe en día eso estámoslo pagando, porque esa falta de información está a conseguir que algunha xente pense que isto non ocorreu, que isto ocorreu, e pode volver a ocorrer, hai que tratar de que non pase. Pois Luís Sánchez Rodríguez, moitísimas grazas por estar aquí, parabéns pola iniciativa, e antes de nada, onde podemos consultar esta base de datos?
Bueno, pois a base de datos que está, sabes que eu accedín gratuitamente á Comisión de Memoria Histórica da Coruña, pódese ver no enlace memoria.represión na Coruña. Pois nada, tomamos nota. Pois o que dicía, moitísimas grazas, Luís, por facer que estas historias non caian no esquecemento. Grazas por pasarte por aquí, unha aperta. Unha aperta, Nuria. Boa tarde. Grazas. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.